O PSOE de Rianxo aposta por reforzar o diálogo institucional para mellorar a seguridade do municipio. Os socialistas mantiveron unha reunión de traballo co alcalde e coa policía local para trasladar propostas e preocupacións da veciñanza. O encontro, que se levou a cabo fai tan só uns días, reuniu a representantes do PSOE de Rianxo co alcalde da localidade, Julián Bustelo, e co xefe da policía local, nunha xuntanza que cualifican de cordial e construtiva. Segundo os socialistas, esta reunión permitiu abrir unha nova etapa de diálogo directo nun ámbito que consideran prioritario, a seguridade cidadá. Creo que é un paso importante, xa que despois de casi un ano onde non tiñamos eses espacios de diálogo para poder, expoñer un poquinho cal era a situación da política municipal, pois a raíz desa solicitude socialista para falar de seguridade no noso concello, podemos transmitirlle como vemos nos a seguridade no noso concello e ao mesmo tempo solicitar información sobre eses aspectos que creemos que son importantes para o noso concello. O grupo recoñeceu o labor que desenvolve a policía local, pero puxo en riba da mesa varias demandas concretas, como a situación da G11, na que resultaron varios accidentes de tráfico nos últimos meses. Nos solicitamos información do que estaba pasando na G11, na autovía, porque o número de siniestros está se incrementando nos últimos 2 anos de forma considerable e que consideramos que a Xunta de Galicia ten que facer algún tipo de actuación que solvente esa situación de inseguridade que vemos ahora mismo nos últimos meses, casi a diario. Tamén pediron medidas para reducir a velocidade en Campos de Pazo e para solventar a problemática do semáforo do cruce de Muíños. Os socialistas indican que a Xunta de Galicia considera correcta a configuración actual, polo que solicita un informe que avale esa decisión. Remarcamos tamén a necesidade de explicarle a veciñanza con claridade cal era a situación sobre o que está ocorrendo no semáforo do cruce de Muíños en Taragoña e a situación de inseguridade en Campos de Pazos. Eles nos informan de que a Xunta de Galicia xa sabe da situación, que eles son partidarios de deixar o semáforo en esa situación e nós o que lle decimos é que nos entreguen un informe por escrito, que lle den garantías aos veciños de que vai haber seguridade e que se implemente un sistema de control de velocidade ou que lle permitan aos veciños que utilizan Campos de Pazos circular dunha forma máis segura do que estamos facendo agora. Remarcaron ademais a seguridade veciñal. O portavoz socialista asegura que se deben levar a cabo actuacións firmes contra o trapicheo, especialmente en áreas infantís e veciñais. O trapicheo non pode estar cerca de zonas onde haxa espacios de xogo. As familias teñen que ter a tranquilidade de que os seus rapaces están nun entorno seguro e incrementar a vigilancia máis nos parques municipales. En Taragoña está se convertendo nun punto conflictivo e no parque de Rianxo exactamente igual. E solicitamos que haxe máis presencia da policía local no rural. Dende o PSOE aseguran que farán seguimento destas solicitudes e confían en que esta reunión sexa o inicio dunha dinámica de traballo máis frecuente e planificada no tempo.